Hai lugares onde o tempo non pasa, onde a historia non se esquece porque continúa viva entre nós. Caldas de Reis, vila do Camiño de Santiago, terra de augas, de encontros, de memoria partillada, un lugar onde cada recanto fala do pasado. Aquí, segundo a tradición histórica, naceu un rei, fillo da raíña Dona Urraca e do conde Raimundo de Borgoña, protagonista dun tempo no que Galicia e Compostela ocupaban un lugar central na Europa medieval. No ano 1126 é proclamado rei, e o seu reinado marcará profundamente a historia da Península Ibérica. Un rei ligado á nosa terra, un rei ligado á nosa memoria. Hoxe, Caldas de Reis continúa viva, entre a ponte, as augas e a paisaxe que nos rodea, mas tamén coa súa historia. No século XII, o canto gregoriano enche as igrexas. Os peregrinos percorren o Camiño de Santiago. E os reinos cristiáns construen unha nova realidade política e cultural. É o tempo de Alfonso VII. No ano 2026 fanse 900 anos da súa coroación e temos unha oportunidade única. Recuperar a súa memoria, facer visible a nosa historia e deixala para as futuras xeracións. Da pedra nace a historia, das mans do canteiro unha memoria que volta. Esta estatua non é só unha obra, mais é memoria, é identidade, é algo que podemos facer entre todos e todas. Axúdanos a tornala realidade. Cada golpe de ferramenta, cada detalle na pedra, é un paso máis para traer de volta a nosa historia. Afonso VII naceu aquí, en Caldas de Reis. Hoxe, 900 anos despois da súa coroación, temos a oportunidade de devolvelo ao seu lugar. Colabora co noso crowdfunding en Berkami. Eu xa colaboro. E ti?